O sector do comercio de alimentación estivo hoxe chamado a folga. Durante toda a xornada o paro levou o peche a numerosos supermercados da provincia de Pontevedra, principalmente das empresas Gadis e Froiz. A xornada está con normalidade, a xente fai uns piquetes informativos e conseguimos que as tendas pechen e que moitas traballadoras salgan das tendas e acompañen ao piquete e realmente está sendo un éxito esta folga. Centos de traballadores destes supermercados e os seus almacéns optaron por secundar a folga convocada polo sindicato CIGA. Formando piquetes, percorreron a cidade de Pontevedra para protestar contra os establecementos que permaneceron abertos ata conseguir o seu peche. Pois esperaremos aos movimentos que poda ter a patronal e aí valoraremos que se facer evidentemente máis movilizacións. Se non hai movimento patronal, seguramente faceremos movilizacións e máis jornadas de folga. Con esta xornada, os traballadores do sector reclaman a patronal un novo convenio que inclúa subas salariais e melloras relativas á conciliación familiar. A situación é polo convenio colectivo, hai unha distancia entre a patronal e nós e a CIGA, e consideramos de que este sector no seu momento na pandemia foi un sector importantísimo e indispensable e neste convenio creo que estamos convencidos de que evidentemente o incremento é moi escaso e que necesita evidentemente un empuxón para chegar a un acordo. Cada vez somos máis e eu creo que invitamos a patronal a que recapacite e que considere a situación porque vamos ir a máis. O sindicato CIGA denunciou que moitos traballadores sufriron presións dos seus encargados para que non secundaran a folga.